Boas tardes outra vez. A continuación, vou presentar a obra de teatro A Cinderela e as Perdices del Rei, interpretada por o grupo de Teatro Sevilla, da Asociación Cultural Evaristo de Sela, acompañado ca colaboración da Banda de Música do municipio de Arbo. Moitas gracias a todos e que sea de vos agrado. Eminentísima, realísima majestade imperial el rei, fago saber a todas as mozas deste reino, sexan solteiras, viúvas, separadas, divorciadas e casadas que se queiran divorciar, que se vai celebrar un baile no magno Pazo Real, durante o cal a súa simpática, omnipotente e plenipotenciaria majestade ten previsto escoller a que será a súa futura esposa. Quedades todas convidadas.
cerimonia do casamento xa acabou. E agora, mentre eu atendo asuntos de Estado, ti tens que estar sempre pendente de min. Lavar e pasar o ferro aos 300 traxes de roupa real. Lustrarme todos os días os 900 pares de zapatos que teño. Zurcirme os 600 pares de calcitins que rompo a diario de tanto camiñar. Prepararme 2 bañeiras todos os días. E, sobre todo, non esquezas xamais cociñarme perdices. Eu só como perdices. Mariñadas, estofadas, guisadas, asadas, forneadas, fritidas. Eu quero que me teña sempre unha chea de perdices preparadas de distinta maneira. Quedouche claro? Entendín, Maxestade, pero... Non hai pero que valga. Eu pensaba que a vida de casada era outra cousa. E este solo pensa en comer. Pois terei que cociñar perdices para que este contento. Unha muller debe procurar sempre que o seu home se sinta contento. Véxote moi parada, Cinderela. Eu quero unha muller que este sempre a traballar, que este sempre pendente de min, que este pendente das cousas do pazo. Unha muller casada ten que estar preocupada sempre polo benestar do seu marido. Mira, e tan si queda un biquiño para unha raíña preocupada polo seu rei. Non precisas bicos, tío, que precisas é traballar, ser a escrava do teu home. Así é como son felices as mulleres. Así será. E agora quero os perdices.
Choro porque non valo para nada. E o meu marido non me quere. Di que son unha inútil porque non sei cociñar ben as perdices. Que? Tal e como vos lo digo. Como? Porque así como vos lo conto. Cando? Desde que me casei. Un maltratador! Un maltratador! Un maltratador! Que non é un maltratador. Que son eu que son unha inútil. Un maltratador! Que non é un maltratador. Como vai ser un maltratador el rei? Un maltratador! Son eu que son unha inútil que non sei cociñar de as perdices. Pero si non lle gustan as perdices que ti fas, por que non as cociña el? Pero como vai cociñar un home? E ademais, sendo el rei. El rei é sempre el rei. Ademais, para iso estamos as mulleres. Que? Pero ti que dis, tola? As mulleres estamos para o mesmo que os homes, para traballar ombro con ombro, para participar de forma conxunta en todo, para compartir traballos e tareas. As mulleres non somos criadas de ninguén. De ninguén. Eu xa lle dixen aos meus sete pequenechos. Entenderonme perfectamente. E eu xa lle dixen aos meus peixes que non son criada deles. Ah, pero veo un escalo, un peixillo pequeniño e riñerouse. Chamei no orden e puxen enseguida no seu sitio. Oh. Ah, que me dera ser igual que el rei. Poder compartir con él. El rei é sempre el rei. Pero despois do que estou a escoitarvos, estoume dando conta de que isto ten que rematar. E xa desde agora mesmo. A partir de agora, eu xa non son criada de ninguén. Sexa un lacayo ou sexa un rei. Que fai toda esta xente aquí? Que fan aquí toda esta xente sin o meu permiso? Onde está a miña muller? Seguro que a miñas perdices están sin cociñar, non? Pois sí, están sin fritir, sin asar, sin escabechar. E así van seguir para sempre. E a partir de agora, si queres perdices, cociñalas tú. E por que ven toda esta xente cara a min? Porque me decatei de que eres un maltratador. E antes de que te tornes violento porque pensas que eu son propiedade túa, decidí por fin a esta relación. Así que, vaite. E como me vou marchar si son el rei? Este que marchar, que este que ir. Venga. Venga. Eu non marco que son o home desta casa. E nesta de Venga. min non manda ninguén. Fuera.
paz. Se foses un home como os demais homes, non tratarías así a túa muller. E serías cariñoso con ela, do mismo xeito que ela sempre tentou selo contigo. Non se bota da casa a ningún home que trate aos demais con respeto, sexan lacaios ou sexan reixes. Eu, como guardián da xusticia deste reino, propoño que todo aquel que humille, que mancille, que non se comporte como unha persona decente, e moito menos que as mulleres, debe ser feito prisionero, sea rei ou sea lacaio. Carceleiro, proceda a súa detención. E vos, mulleres, afastai das vosas vidas a todas aqueles que queiran humillarvos, que pensedes que sodes carne para eles, a todos aqueles que pensen que sodes as súas esclavas. Paréceme que saquei unha carga de enriba de min. Xa me sinto libre, libre ao fin, libre para amar e ser amada, libre para compartir en igualdade. Libres, libres, as mulleres seremos libres. E os homes seremos libres, vendo as mulleres libres. E os meus pequenachos que se vayan buscando a vida, que xa son grandiños. Unha nova vida comeza chea de ilusión. E un consello vos imos dar a todos os que hoxe nos acompañades. Educade os vosos fillos en igualdade de respeto, en tolerancia, con amor de pais, ensinándolle que Deus puxo na terra as mulleres e os homes para que organicen o mundo en igualdade de condicións, con a mesma dignidade, con a mesma ilusión, compartindo a vida e disfrutando dela. Mulleres e homes para sempre iguais. Que sexa sempre así polos siglos dos siglos. Muchas gracias a todos.